Bueno, moi bo día. Darvos a benvida a este Fórum Carballo, que naceu como un espacio de formación, pero que tamén ten que servir para espacio de reflexión e de ver como se camiña cara ao futuro. Acompañado de Valentín García Gómez, secretario xeral de Lingua da Xunta de Galicia, e de Cristina López Villar, vicerreitora de Igualdade e Diversidade da Universidade da Coruña. Sede benvidas, e benvido algún por aí que tamén anda disperso. Non sei por que este tipo de xornadas casi sempre son femeninas e despois esta parte sempre é maioritariamente masculina. Algo haberá que aínda ese teito de cristal non hai maneira de superalo. Ao mellor era ben que estivera Ángeles en vez de estar eu aquí e daquela xa rompíamos esa circunstancia, non? Bueno, eu simplemente doulle a palabra agora a Cristina López Villar. En orden, ten razón, a Valentín, perdona, Valentín. Un pouco máis tarde. Pois moitísimas grazas ao señor alcalde Vencio e aos membros da corporación presentes na sala, a vicerreitora da Universidade da Coruña, en nome da Xunta de Galicia. O primeiro que teño que facer é agradecer un ano máis, en primeiro lugar, a hospitalidade e a acollida que o Concello de Carballo sempre nos fai a este curso, Fórum Carballo, que como cada verán pois inicia de algún xeito unha tempada dunha actividade académica que é moi fermosa, moi bonita, moi distendida, así como todos os demais actos culturais de promoción da lingua galega e Vencio, que unha vez máis quero agradecervos pola colaboración que o Concello de Carballo, nomeadamente en toda a comarca de Bergantiños, pois nos sentimos moi cómodos a hora de levar a cabo. Nestas xornadas deste ano, eu creo que unha vez máis a Universidade, coa colaboración do Concello e da Secretaría Xeral da Lingua, pois acerta plenamente no tema escollido para tratar, pois tal como sabemos polas últimas novidades que houve no ámbito da política lingüística galega e tamén das outras comunidades con linguas cooficiais, xa que este non é ni moito menos un fenómeno que nos afecte só a Galicia, pois a importancia que colle a divulgación da lingua galega para as persoas provintes de fora de Galicia. O incremento da poboación de procedencia foránea en Galicia nos últimos anos foi exponencial, 15.000 persoas nos últimos 5 anos, é unha porcentaxe que medra, como vemos, ano a ano. As previsións do Instituto Galego de Estatística é que en 5 anos máis teremos aproximadamente o 15% da poboación galega de procedencia de fora. E isto fai que teñamos que traballar no ámbito de facer atractiva a nosa lingua, de fornecer das ferramentas necesarias, que son diversas e son complexas en moitos casos, dependendo de moitas cousas, da latitude de procedencia de cada un dos colectivos que é necesario que veñan para Galicia, e que tenemos que formar, eu creo que non só no aspecto puramente lingüístico, senón que a lingua ten que ir acompañada, neste caso, de cultura, de claves sociais, económicas e de moito outro tipo que teñen que acompañar esa formación lingüística. Prevalecendo, dende o noso punto de vista, pois tamén o coñecemento da lingua galega, sabendo tamén que é un dos coñecementos máis complexos, a aprendizaxe dunha lingua, aínda cando é unha lingua como a nosa, unha lingua románica, que polas súas características morfosintácticas e fonéticas non é unha lingua demasiado complexa. Pola contra, é unha lingua próxima, que se detecta como próxima, como amable, como unha lingua doce, que normalmente é atractiva ás persoas que non son galegofalantes iniciais. Pois temos que saber comunicalo, temos que saber e temos que facelo. Nos,
Estámoslo facendo xa con cursos de formación para persoas procedentes, como digo, de fora de Galicia. Dentro da Xunta de Galicia, a nosa intención é ter impartido a final de anos máis de 100 cursos presenciais, ademais de toda a formación celga que temos en liña para estes colectivos. É dicir que é ao mesmo tempo un reto paixoante, é a creación e a formación destes neofalantes, e destas neofalantes que é unha da saiba nova que máis pode enriquecer calquera sistema lingüístico e calquera sistema cultural. Creo que, ademais, que a programación é moi acertada tamén. Vai haber diversas voces que desde distintas perspectivas falen desde esta palestra e nos axuden a coller nocións e a coller e a ter máis claros conceptos, non sempre fáciles de tratar, porque tamén é certo que hai que dicir que é como unha área de especialidade nova dentro da formación lingüística en Galicia, dentro do que é a generalidade do noso territorio e do noso país, aínda que sí hai xa moitísimas iniciativas postas en marcha que poden valer de exemplo e que están presentes nesta programación, pero de todas formas farán moita falta foros como este, e o gallá veñan detrás deles. Estou seguro que detrás deles van vir outros moitos que nos axuden a poñer en común e a mellorar as estrategias, como digo, para difundir a lingua galega en persoas que chegan a Galicia e que queren ser parte de Galicia, que de feito xa o son, e que deben ter tamén eses coñecementos, ese agarimo, esa proximidade ca nosa lingua e a nosa cultura. Por lo tanto, un traballo moi acertado é como digo, dos aspectos fundamentais, un dos retos fundamentais que vai ter a nosa lingua nos anos vindeiros. Parabéns unha vez máis á Universidade da Coruña e ao Concello de Carballo por botar unha man de forma tan forte e contundente nun tema que nos ten que interesar tanto como este. Que teñades unhas boas xornadas de traballo, estades nun lugar moi académicamente moi confortable e tamén física e xeográficamente tamén, non? Dicía eu ahora Evencio cando entrabamos. Carballo é un dos lugares fermosos que se pode ter para facer un curso de verán. Nada máis, moitas grazas, moito ánimo, e que teñades, como digo, unhas xornadas proveitosas, e seguro que co ambiente que sempre se crea aquí vai ser moi levadeiro e moi interesante. Nada máis, moitas grazas e moi bo día. Moitísimas grazas, Valentín. Ten agora a palabra Cristina López Villar, vicerreitora de Igualdade e Diversidade da Universidade da Coruña. Bo día. Como vicerrectora de Igualdade e Diversidade e tamén responsable do Servicio de Normalización Lingüística na UDC, correspóndeme unirme a darvos a benvida, e tanto no meu nome como no nome do reitor e de todo o equipo de goberno da UDC. A esta nova edición deste curso de verán, que ademais creo que é un mérito levar tantos anos, agora que vivimos nun momento de que todo é efímero e as presas e todo é ao momento, tamén creo que hai que parabenizarnos de que teñamos un curso que leve tantas edicións. Desde xa quero tamén que vaya acompañado o meu agradecemento á Secretaría Xeral da Lingua polo seu apoio económico para que levemos tantos anos realizando este curso, e tamén ao Concello de Carballo por acollernos e colaborar un ano máis nesta organización. Tamén ao noso propio Servicio de Normalización, a todo o persoal técnico, está aquí Marisol e tamén os seus compañeiros que tamén están detrás traballando para que estas xornadas vayan adiante, e a todo o personal técnico tamén daqui do Concello de Carballo. Vivimos nunha Galicia diversa, viva, cambiante, sempre fomos e aínda somos un país emigrante, mas agora recibimos persoas que chegan a nosa terra procedentes de outros países, outras culturas, outras linguas. Son esas novas galegas, novos galegos que vemos nas nosas cidades, barrios e vilas. Traen consigo as súas historias de vida, coñecementos, soños e tamén o desexo de integrarse, de formar parte desta sociedade que lles dá acollida. E aquí onde entra a nosa lingua, o galego, lingua propia de Galicia, a que no século XXI lle corresponde mostrarse como lingua e ferramenta de inclusión, de pertenza e de cohesión social. Velaquí un novo reto
que se nos presenta para as persoas, entidades, colectivos, profesionais máis implicadas e preocupadas pola situación social da lingua. Tamén para as administracións. O galego non é só lingua do pasado, queremos que sexa a lingua do noso presente, para só así irmos construindo e garantindo o seu futuro. Temos que facer porque as persoas migrantes vexan o galego non como unha barreira, que eu creo que as linguas nunca son barreiras, senón como unha ponte para a participación, o emprego, a educación, a convivencia, o intercambio, non? O intercambio de linguas, porque hai persoas que chegan tamén ao noso país coa súa lingua propia e creo que é moi rico o intercambio tamén a ese nivel. Esa ponte só será posible se tamén nós, como sociedade, a compartimos e a poñemos en valor. Quixera facer unha precisión da temática do curso deste ano. A escolla deste tema xurdiu nada máis rematar o curso anterior. Velaquí está o seu director, o profesor Sánchez Rey, a que tamén agradezo que sempre está detrás de tamén este curso, para testemunhar que foi nada máis rematar o curso anterior cando se decidiu esta temática. E comento porque puidera pensarse que a escolla foi en relación a estes datos do Instituto Galego de Estadística, pero non foi así. En realidade, nós tamén vemos que Galicia non está a cabeza dos territorios de máis poboación inmigrante. Recibe persoas que emigran, pero a situación da lingua é unha situación complexa que, tal como sinala a ciencia estadística, é multifactorial, non? Hai moitos factores que afectan. Fai moitos anos, alguén me dixo que unha lingua non se perde porque non a sabe, senón que se perde por aqueles que a saben e non a falan. Creo que isto se podería aplicar a Galicia, non? Hai moita xente con competencia en Galicia para falar o galego. Aí está a educación facendo unha labor moi importante, que ainda podería ser máis contundente, non? E entón, bueno, esta temática da migración creemos que hai que abordala, que é importante, pero quizás deberíamos de poñer o fincapé en un conxunto de estrategias que trataran a temática de forma múltiple, non? Como decía antes. En canto ao programa deste curso, creo que hai moitos profesionais de grande altura, se falará de distintas experiencias que están en marcha, analizaremos boas prácticas, coñeceremos persoas que levan anos traballando neste ámbito e, sobre todo, esperamos que o curso sexa un espazo para o intercambio e do que poidan sair propostas para continuar traballando e avanzando. Polo que respecta á universidade, permitideme un poquinho de autopromoción. No ámbito académico non falamos de poboación migrante, mais si de alumnado de intercambio, que chega ás nosas aulas por un tempo variable, xeralmente breve. Tamén falamos de persoal investigador internacional. O sí que a universidade tamén é un espacio de acolla. E nese espazo pois, tamén podemos realizar diferentes accións. Existen moitos proxectos que, bueno, non vos quero aburrir con todo o que facemos na universidade, pero sí quería destacar que estamos a traballar desde a nosa universidade xunto con outras áreas nunha xornada de benvida por alumnado foráneo para que poida integrarse tamén a través da nosa cultura e a nosa lingua. E agora mesmo tamén temos unha alianza europea, a Alianza Emerge, que nesta alianza están varias universidades da rexión de Europa, Bretaña francesa, Irlanda, Grecia, Chipre, outras, entre outras. E xusto esta alianza, entre os seus piares, ten a diversidade, a cultura e o multilingüismo. Como un valor tamén, non, que se está a apostar confrontando con estes discursos que a veces incluso chegan a ser discursos de odio contra a xente que ven de fora ou as linguas de fora. Así que creo que é importante tamén destacar, non, os piares fortes que temos como sociedade e as iniciativas que se están a traballar
fronte ás últimas noticias, incluso de agresións, non, contra persoas migrantes. É importante que como sociedade democrática pois, apostemos por estes valores de traballo a favor dos povos, das persoas e da lingua. Vou a saltarme un pouco o meu discurso para non aburrirvos e remato xa. Aínda que é a primeira vez que por cargo e responsabilidade me corresponde estar nesta mesa inaugural, ben sei que en anteriores edicións, froito da intelixencia colectiva das súas participantes, saíron proxectos colectivos que hoxe son realidade e abandeiran a dinamización lingüística deste país. Nada me resultaría máis grato que o resultado destes 2 días de traballo pudesen ser moral algo semellante. Permitídeme a ousadía. Por que non un proxecto colectivo interdisciplinar, interadministrativo, ao estilo do proxecto Apego? Pero destinado á poboación migrante, e que teña como obxectivo principais garantirlle a esta un mínimo de competencias lingüísticas e sociolingüísticas e a creación de recursos e ferramentas que acompañen e axuden no seu proceso de integración. Aí o deixo, vamos ter tempo para traballar e poñer ideas sobre a mesa, así que eu lanzo a primeira para ver se nos pode estimular. Moitas gracias por estardes aquí e por formar parte deste camiño. Que este curso nos inspire, nos una e nos dé forza para seguir dinamizando non só unha lingua, senón tamén un xeito de entender o mundo. Boa xornada. Agora. Moitísimas grazas, Cristina. Moitísimas gracias á Universidade por seguir confiando en Carballo, non? Como sede para este curso de verán. Grazas tamén á Secretaría Xeral da Lingua da Xunta de Galicia por seguir apostando porque estes cursos sexan unha realidade, non? Déronse datos a nivel xeral, non? E eu vou no contextualizar sempre, os alcaldes somos tremendamente localistas, ou ás veces incluso asquerosamente localistas. Bueno, pero vamos dar algún dato para ver a dimensión que está acollendo precisamente o movimento migratorio, incluso en un concello que non é moi absorbente de migrantes, non? Como é o caso de Carballo. Pero, bueno, para que teñamos algunha referencia, ano 2024, número de altas de persoas procedentes de Venezuela, 320. No que levamos de ano, 2025, xa estamos cerca das novas 200 altas procedentes de Venezuela. De Senegal tivemos 130 altas. De Colombia, Cuba e outros países centroamericanos, non sei que efecto pode ter esa cousa que está gobernando en Estados Unidos como voto aos inmigrantes e teñe que buscarse outros destinos, pero seguramente algo tamén terá que ver, non? E Carballo é un sitio, non sei, Valentín seguro que ten máis datos en este caso, pero estou convencido que dos concellos de máis de 30.000 habitantes é un concello onde hai unha maior porcentaxe de galegofalantes. Sobre todo tamén na xente nova, que é o que nos ten que preocupar, para que haxa esa permanencia e esa continuidade no uso, no orgullo e na defensa da lingua. E vou poñer unha anécdota, algunha de vós xa as teredes escoitado, pero que é poderosamente comunicativa. Houve un programa de televisión que facía unha reportaxe sobre a pataca nas terras de Bergantiños. Falaban da pataca de Coristanco, eu aí tamén, como alcalde de Carballo, teño que dicir que a pataca realmente boa é a pataca fina de Carballo. Así ten a denominación de orixe. É moi difícil, como é moi boa, é moi difícil de conseguir, porque ademais produce moi pouco, pero produce moita calidade. Aquí producimos calidade. En ese programa da televisión española, creo que era, entrevistaban a varias persoas, a un restaurante, a un productor de patacas, a un comercializador de patacas, e todos contestaban en español.
e había unha persoa de orixe senegalesa que estaba recollendo patacas. E contestou en galego, o único que contestou en galego. E o que estaba levando o programa dixo, pero usted como fala en galego? Dixo, bueno, é que eu vivo en Carballo. Isto é demoledor, pero foi unha anécdota que eu creo que ven moi a conto do que temos por diante en estas xornadas para falar sobre a importancia que ten, non, de que a xente que aquí decida vivir, residir e traballar, pois que mentalmente tamén non poña ningunha barreira para integrarse no espacio donde vai a convivir, non? E eu creo que iso é o gran obxectivo. Eses cursos que se fan, non, para inmigrantes, que en Carballo tamén procuramos facelos e que a xente se sinta moi cómoda, para saber que aquí hai tamén unha cultura que temos a obriga de defender, de promocionar e de divulgar, non? Bueno, pois aquí procuramos que todos os que decidan vivir en Carballo sexan todos ben acollidos. Somos un pobo en ese sentido, bueno, moi aberto e sempre cos brazos abertos para que a xente se sinta moi cómoda entre nós. E faremos o posible para que así sexa. Pero tamén temos a responsabilidade de facer o posible para que nós sigamos sendo o que sempre fomos, que somos galegos e galegas. E que aquí todo o mundo que se integre, desde logo, desde o respeto, desde a comprensión e, a ser posible, desde a inmersión, e como falaba ese compañeiro senegalés dicindo que efectivamente vivimos en Carballo e que esta landra de Carballo prenda e que non se diga só de Carballo nin das terras da Costa da Morte, senón é que eu vivo en Galiza. Bueno, pois que eso sería o gran obxectivo para todo o noso territorio. Moitísimas gracias, que sexan unhas xornadas moi proveitosas, que o pasedes moi ben e que disfrutedes de unha aprendizaxe que nos ten que valer a todos para o futuro. Moitísimas grazas.